Igualmente. Maravilloso estar hoxe aquí. E isto transmíteme, pois, paz, tranquilidade e, sobre todo, país. E aquí está de novos a casa. Maravilla de agasallo que nos fixo Paco e abrir as portas do seu obradoiro. Eu non sei se o soño dos rapaces de Laza é ser peliqueiros. Imos preguntar a María e a Rosita, que son dúas entroideiras de categoría que nos van a mostrar hoxe o traxe do peliqueiro. Moi boa tarde as dúas. Boa tarde. Para vos falar de entroido é falar de algo máis, non é algo especial, é algo moi elevado para toda a xente de Laza. Bueno, o ano non hai anos se non hai entroido. Claro. O ano pasa todo polo entroido. Todos os lazanos estamos esperando entroido, además é un pouco un feito social total, non? Todo o que, aunque o entroido é unha parte moi concreta do ano, introduce todo o ano as cousas cara ao entroido, non? Bueno, e ademais un evento moi familiar, sobre todo para unhas cantas e familias de Laza que xa existe como esa remuda xeracional e que están moi implicadas ano a ano nesa festividade tan importante para vos, non? Bueno, implícase toda a xente, porque ali xa desde pequenos, como se vive nas casas, pois desde pequenos xa van... Xa dende o berce, casi, non? Claro, xa van collendo as costumbres e xa o van vivindo. Entonces, ali é para todos. Sí, o entroido é vivilo, non é unha transmisión oral que se fai de pais a fillos e que se fai nas casas tamén. E como todo o ano se vai ligando cara ao entroido, xa os meniños están totalmente direccionados. Realmente é entroido casi todo o ano para vos. No, o sea, bueno, no, digo de actividade e de dedicarlle tempo, porque preparar todo... Claro. A ver, Bueno, eso sí, entroido... leva tempo. E se non que me está dicindo, a ver que me estou liando, está dicindo, estamos todo ano, e todo ano dime que non. O tempo de entroido é o tempo de Sí, entroido. home, sí, o entroido entero, pero despois que se adica, as esperas, os preparativos... Efectivamente. Durante todo o ano, pues, a xente que fai as máscaras vai recollendo a madeira, sempre tes na mente, ahora, isto vou no guardar, vou recoller as mazacucas todas dos carballos porque as vou guardar e metelas pa... Imos Divídelo, está dentro de vos. traxe, non? Vamos a aprender un temos por aquí- pouco deste símbolo, non? Do peliqueiro, despois imos con outro, pero que podemos contar deste traxe, da súa historia e da súa elaboración? Que non lo conta? María, miro para ti, Rosa. Que traxe dela, entonces... Ai, é o teu? Claro. Vente por aquí, vente por aquí. Bueno, o traxe, o peliqueiro en Laza ten moitos anos de antigüedade, non se sabe moi ben cuánto, pero xa ven de moi antigo. Eu xa acordo os meus pais e moita xente maior que xa non está, que xa o puñan e xa o tiñan. Antes non había tantos como agora, porque antes tampouco había tanto como agora, tantos posibles para poder facelo, entonces agora casi todo o mundo o ten. Entonces, a chaqueta, como ves, vai moi adornada, cortiña, así, tipo torera, moi adornada, cada un ponlle os adornos que quere. Vale, eso é de liberdade, non? Sí, os que lle gusten a cada un. Este pano levase sempre ou non? Sí, bueno, cada un leva o do color que lle guste, ou que teña, ou que lle regalen, ou que il compre, cada un leva o que Pero queira. nese caso é o típico pano do traxe regional, prácticamente, non? Bueno, casi, Ten sempre non motivos así relacionados? Non exactamente igual. Antes decían que normalmente o que puña o traxe peliqueiro, a pañueleta regalaba ya a súa moza para que a estrenara, ese día. Agora, pois, ou ya regala ou non ya regala, ou ya compran eles, ou... Xa non hai que ter moza para ser peliqueiro. Agora a xente soltera tamén pode. Tampouco fai falta. Ou regalan ya a abuela aos netos. Claro, parte importante as chocas tamén, non? Sí, bueno, isto chamanse chocos. Estes grandes chamanse chocos. As chocas son as pequeniñas logo, non? Sí, as chocas chamamos as pequenas, as que poñen os nenos. Pero estos son chocos. Canto pesará este traxe? En total? Sí. Pois aínda Pesa o pesa, seu, non? Aínda pesa, sí. E canto tardades en poñelo? Porque ten elemento, entendo que é case unha liturxia, non? Sí. Sobre hora e media. Hora e media, 2 horas. Leva o seu tempo e o seu ritual. Claro, claro. E o pantalón, bueno, xa ves todo isto que leva, isto é feito a mao, todo. Isto é feito a mao e isto tamén é feito a mao. E despois é todo montado sobre o pantalón que é de paño. Fixételo ti? Bueno, este sí. Carai. E cantos chocos ten que levar? 6. 6. É sempre... Vale, o propio 6. Tanto os grandes como os pequenos son 6. E disto falamos ou mellor non falar? Sí, desto podemos falar. Isto é chamanlle zamarra, isto é o que leva o peliqueiro na man.
bueno, en algúns sitios tamén lle látigo. Sí. Bueno, isto é un pouco para poñer orden no isto. Eso é o divertido do traxe, non? Bueno, É a diversión. depende. Non é así de todo. Isto lévano na mao porque por tradición e tal, e según dicen e contan de onde ven o peliqueiro, que era un antigo cobrador de impostos e tal, pois levaio para... É un símbolo de autoridade, digamos. Respeto E de logo están, por autoridade. exemplo, as caretas que son espectaculares e que aquí sí que cada un se pode tomar certas licenzas creativas, non? Porque vemos distintos motivos, aquí unha píntega, ali un pouco de cibro parece, todo moi simbólico, entendo? É un teixo. Hai un teixo, vale. O as caretas, sí, a cada un, bueno, hai caretas xa familiares que levan o motivo na mitra de anos, bueno, desde A os mitra que anos sería 40. esta parte de arriba. Sí, a mitra é a lata, sí. Case como se fose un escudo familiar, non? Más ou menos, non? E despois, bueno, as que se foron facendo novas, pois cada un sí que escolle o que quere. Sempre ten que levar bigote ou... Bigote. A parte de abaixo, sí. Sí, sempre leva, sí. sí. O que é igual na mitra pode ser por o motivo que queiras. Vale. O que a parte de baixo a é cara é igual. Vale, É igual, bueno, cada artesán ten as súas cousiñas, pero... Sí, vemos seu algunhas punto. diferencias, pero Son entendemos que o fermosísimas, concepto pero é moi son de diferente. diferentes artesáns. E temos que falar da morena tamén, non? Esta sí que é Tamén. máis descoñecida, non? Bueno, descoñecida, non sei. Por da fora, Fora de laza, Digo, fora de por laza. de Claro, ser. os de laza non, pero o piliqueiro sí que temos todos ese traxe como máis interiorizado, pero da morena, que sería, isto que vemos aquí, tamén unha figura fundamental. Fundamental, sí. Bueno, en Laza, fundamentales son moitas cousas, Xa dicen, 4 cousas hai en Laza, non as hai en toda a terra. Peliqueiros, maragatos, as formigas e a morena. Anda. É dicir, esas son as que máis se conocen, pero en Laza todo é importante. A morena sí que é unha figura moi importante. Todos os animais que salen no entroido suelen ser moi importantes. Ajá. E a morena é unha delas. A morena, bueno, pues, tanto os cornos... A morena non só hai en Laza. Hai Hai en morenas, máis sitios. sí, en moitos dos entroidos que hai por todo o Oriente Ourensán, en Zamora... Representa unha tal. vaca, non? Sí. Por lo que estamos Representa vendo. unha vaca é de madeira, cun cobertor por arriba e cos cornos dunha vaca de verdad. Baixa de cima de vila, levan un mozo dende cima de vila e sempre vai acompañada dos toxos e dos cobelleiros. É a baixada da morena, non? É a Esa que se baixada da coñece. morena. Ajá. E detrás van as formigas. É Ai, dicir, as as formigas é algo que vai asociado á morena. E por qué? Por que das formigas en Laza? Bueno, as formigas, é dicir, nun ritual tan complexo como é o entroide, que aparece ademais en tantos sitios como de Ourense, de Europa, etc., as formigas non deixa o entroide é unha entrada na primavera, e a formiga non deixa de ser un animal que representa a fertilidade, non? A formiga, pois, vive en comunidade, fan buratos na terra que airean, preparan a terra, comense a materia orgánica, etc. Pero as vosas son algo máis arrabeadas, non? non é tanto como o din, feito non. de tirar formigas, non? De sementar esas formigas, non deixa de estar probablemente vinculado a algún ritual ancestral de fertilidade. Sí, destes de novo capítulo de pechámolo inverno e chega a hora da luz, non? Da que falamos moitas Desde veces. cando se votan? Bueno, pues como a historiografía é moi reciente, pues non o sabemos, pero xa os abuelos dos nosos abuelos xa falaban de que se botaban formigas, entón, pues Pois María Rosa, moitísimas grazas. Agradecemos moito que viñerades ata aquí, ata Ordes, a falarnos da vosa paixón, que o voso entroido, longa vida aos peliqueiros, longa vida ao entroido de Laza, e parabéns por manter esa tradición e que se nota na paixón co que falades dela, incluso nos pendentes de María, Sí. Fixástevos, Ai, non que levamos fixei. peliqueiros aí. Sí. Anda, Ai, sí, claro, mira. é que nos É que tiñamos son esta parte famosísimos, tapada. Sí. Aí leva. Fantástico, pois que gocedes do entroido. Moitas grazas por vir. Facemos unha pausa dun anuncio, estamos de volta no Quen anda aí cunha historia braiante que nos trae hoxe Manel Loureiro.